Os primeiros contactos para crear unha asociación de docentes de portugués na Galiza déronse no ano 2007, porque se sentiu a necesidade de coordenar o traballo que estaban facendo docentes de maneira dispersa, espallada, por diversos puntos do país, e tentar difundir o ensino do portugués na Galiza para o que precisábamos dunha estrategia coordenada. En 2008, en febreiro de 2008, 23 de febreiro de 2008, é criada formalmente a asociación. A asociación está integrada principalmente por docentes de portugués a traballar actualmente na Galiza. Hai algúns docentes que non son galegos, mas están a traballar actualmente na Galiza. Se ven que tamén teñamos unha categoría de socios apoiantes, que non teñen por que ser nen propiamente docentes de portugués actualmente na Galiza, nen teñen por que ser galegos. Galegos, como xa expliquei, ninguna das dúas teñen por que ser galegos, mas sí que teñen que estar a traballar, a exercer a función docente na Galicia. A situación do ensino do portugués na Galiza, eu vou comezar polo ensino secundario, porque para nós é un sector chave do ensino. Poderíamos resumir dicendo que é unha situación bastante residual ou periférica no sistema de ensino. Por que? Actualmente existen por volta de 25, 26 liceos do secundario que teñen portugués na Galiza. En todos eses casos, o portugués está a ser ministrado por especialistas de galego ou con filoloxía galego-portuguesa, mas que en calquer dos casos non foron contratados como docentes de portugués ou por docentes de algunha outra disciplina. Por tanto, non existe no ensino secundario na Galiza un único profesor de portugués que teña sido contratado como tal, ben como non existe unha lista de sustituizóns de interinidades de profesionais do portugués no ensino secundario da Galiza. Por iso, pensamos que non está inserido de forma estrutural no sistema no secundario. Depende do voluntarismo de algúns profesores. Sí, é verdade que nas escolas oficiais de linguas, que para quen non for galego son escolas estatais, con un corpo docente que concorre para unha vaga especificamente dese corpo, de profesores de escolas oficiais de idiomas, é un ensino pensado para adultos, aí sí que hai unha estrutura, hai unha estrutura e temos o portugués en todas as 7 maiores cidades da Galiza e na sección de Tui, que é unha sección dependente de Vigo. Falta avanzar tamén neste sentido porque hai escolas como Viveiro, Ribadeo ou seccións de escolas como Ordes, Noia ou Monforte tamén é unha escola que non teñen portugués. Por tanto, há zonas da Galiza nas quais os adultos tamén non teñen a ocasión de estudar portugués, por exemplo, a Mariña Lucense. Bon, na Extremadura española, se eu dixen, e continuo a falar do ensino secundario, se eu dixen antes que a situación do ensino na Galiza é periférica ou residual no sistema do ensino secundario, na Extremadura xa podemos falar dunha situación estrutural. En 10 anos, de 1996 a 2006, a Extremadura pasou de 600 a 10.000 alumnos en portugués. Entón, aí houve un traballo en moitos ámbitos. Non se traballou apenas o ensino, traballaron tamén moito a comunicación social, cada vez hai máis noticias referentes a Portugal na imprensa extremeña, traballaron tamén espazos de diálogo, de intercambio, etc. Entón, esa é a diferencia fundamental entre a situación na Extremadura e a situación na Galiza. Pensamos que o noso desafío é loitar contra o descoñecemento. Existen moitas vantaxes na aprendizaxe do portugués para a sociedade galega. A sociedade podría tirar moitísimas vantaxes e nos pensamos que moitas delas non se coñecen. Entón, temos que falar moito. Temos que falar coa sociedade civil, en primeiro lugar, temos que falar coas persoas que están a traballar, coas persoas que están desempregadas, temos que falar cos sindicatos, temos que falar con todos os actores sociais, coa administración pública, con todos os
con todos os actores sociais e explicar as vantaxes do portugués. En primeiro lugar, temos que seducir a sociedade galega para que estude portugués, non? Para que escolla o portugués, non? En segundo lugar, tamén temos que facilitar. Facilitar é fornecer as informacións necesarias para que as persoas que queiran estudar portugués, que saiban que hipóteses teñen de estudar portugués, ou para aqueles docentes que nos seus liceos queren introducir o portugués, que saiban que pasos teñen que dar, non? E tamén as administracións, pois, dar a información necesaria para que saiban, coñezan as vantaxes que poden decorrer da introdución do portugués. E despois de seducir e de facilitar, tamén temos que satisfacer a xente, non? E a satisfazón, pensamos nós, que depende moito da calidade do ensino. E que cando un alumno chega a unha escola, non, nós temos que estar na situación dun alumno que vai do secundario ou de un alumno dunha escola de idiomas que ten que escoller pois, entre o portugués e outra lingua. Bom, nos pensamos que hai un elemento decisivo é a calidade do ensino, non é? Se o departamento de portugués ou o profesor de portugués organiza unha viaxe, non, e outros non, ou se ten técnicas pedagóxicas máis avanzadas e máis atraentes, pois o portugués vai avanzar. Entón, nós temos que tentar ser un pouco pioneiros en didáctica, non? Ser bons en didáctica para que iso vaya mudando. O perfil de alumnos de portugués está a mudar todos os anos. Eu persoalmente coñezo mellor o ámbito das escolas de idiomas. Se observamos as primeiras promozóns, o perfil dominante era perfil de persoa que tiña un interese cultural ou unha ligazón emocional, ás veces tamén con Portugal. Cada vez máis, nas novas promozóns de alumnos, estamos a ver persoas que teñen un interés profesional polo portugués, non? Quer estritamente ligado a un fin profesional concreto ou quer simplemente ligado á valorización que existe hoxe en día da aprendizaxe de linguas estranxeiras. E, como o portugués é máis unha delas e de máis fácil acceso que outras, iso tamén fai que persoas cheguen a esa vía profesional de maneira un pouco indirecta, non? E as razóns pois, son bastante evidentes, non? Estamos a falar dunha lingua de 200 millóns con 200 millóns de falantes, somos fronteirizos con Portugal, país con o qual existen moitísimas relacións comerciais, e o Brasil é un país de 180 millóns de habitantes e que en termos macroeconómicos pois é unha das economías con Produto Interno Bruto maior do mundo, non? Iso penso que é algo evidente, non?